O que non pode deixar de visitar é a mina Consuelo. Leva moito tempo aberta e xa está como moi naturalizada, é dicir, parece prácticamente unha cova máis que unha mina. Pódese descender hasta o segundo nivel e tamén te sientes como un pouco mineiro e como espeleólogo. Entón, bueno, creo que é unha experiencia única. Está a festa da truita, que é moi famosa. É unha festa de interés turístico, está catalogada como o mellor evento deportivo no ano 2023 a nivel de España, pesca, gastronomía e cultura. Bueno, tirolina foi unha idea pois que collemos desde unhas fotos antiguas onde había un cable aéreo onde baixábamos o mineral nas vagonetas. Temos a faragullada, que é a típica comida da Ponte Nova. É unha masa con fariña, leite, auga e sal, con chorizo e torreznos. Antiguamente era unha comida de fuerte, para traballar nos faragullos non che falta comer máis nada. E despois as súas fragas e, por suposto, a ruta do muiñeiro namorado. Da auga que te acompaña durante todo o camiño é unha maneira de relajarte que non che fai falta nin ir ao físico, quedas totalmente nova. O mellor da Ponte Nova a súa xente. E a súa xente. A xente. E a xente.